Ola a todos e a todas. Hoxe imos traballar un concepto moi simple, o de campo semántico. Xa o vimos nas aulas, lembrades? Que será entón un campo semántico? Pois é un conxunto de palabras. E como se caracteriza este conxunto de palabras? Pois porque son palabras que comparten o que se chama un trazo semántico. Que quere decir que as palabras compartan un trazo semántico? Pois que son palabras que están relacionadas polo seu significado, por algún aspecto concreto do seu significado. Por exemplo, pertencerán ao campo semántico do deporte ou dos deportes, fútbol, baloncesto, balonmán, natación, todos os nomes dos deportes, sí? Despois, pertencerán ao campo semántico das cores azul, verde, laranxa, marrón, cincento, rosa, é dicir, todos os nomes das cores. As palabras que comparten un campo semántico teñen sempre todas elas a mesma categoría gramatical, é dicir, son todas sustantivos, son todas adxetivos, son todas verbos, pero eso sí, non comparten nunca o mesmo lexema. Lembrades o que era o lexema? Que tamén se chamaba raíz ou morfema radical. Era aquela parte da palabra que lle confería a parte principal do seu significado, é dicir, o significado léxico. O que identificamos cunha idea, cunha imaxe. Lembrade que había outro significado que era o significado gramatical, que era significado como o número, a persoa, o tempo, neno, nena, nenos e nenas comparten un significado léxico e diferencianse entre sí por significados gramaticais. Neno e nena diferencianse por ese matiz de significado que nos fala do masculino ou do feminino, é dicir, do xénero. Nenos e neno ou nenas e nena diferencianse entre sí por un significado gramatical tamén, o do número, que sexa singular ou plural, un ou varios individuos. Entón, lembramos isto, nos campos semánticos as palabras non teñen o mesmo lexema, é dicir, cando falamos de balonmán, de fútbol, de natación, de esgrima, vedes que non hai partes coincidentes na palabra. Pode haber, pois, letras parecidas, pode haber conxuntos de letras parecidas, pero en ningunha delas temos un lexema radical, ou sea, non temos un lexema, un morfema radical, un radical en común, sí? Como teríamos en casa, caseiro, caserío. Está claro? Entón, recapitulamos. O campo semántico son conxuntos de palabras que teñen en común un trazo semántico, unha parte do seu significado. Por exemplo, os deportes ou, por exemplo, as cores. Nos campos semánticos sempre estamos a falar de palabras que son da mesma categoría gramatical. Por exemplo, que sexan todos sustantivos, que sexan todos verbos, que sexan todos adxectivos. E despois, lembrade isto que dixemos, non teñen en común o lexema radical. Por exemplo, na palabra verdes, sí? Cal será o lexema? Verde. E o S engádenos o significado gramatical de plural. Entón, verde diferenciase de verdes nun significado gramatical que é, neste caso, o plural, pero teñen o mesmo significado léxico. O coche verde é un coche que é desa determinada cor da que soen ser, por exemplo, tamén as follas das árbores, polo menos na primavera. As mazás verdes, a cor
non se diferencia en nada e ese o que nos di é que se refire a un conxunto. Témolo clariño así? Simplemente, para acabar cos campos semánticos, temos que lembrar outra cousa, e é que unha mesma palabra pode facer parte de varios campos semánticos. Por exemplo, laranxa. De que dos campos semánticos fará parte laranxa? Dun que xa vimos, o das cores, pero tamén podería facer outro, o das froitas, onde entran laranxa, uva, mazá, pera. Sí? Entón, non esquezamos isto que é fundamental. O campo semántico componse dun conxunto de palabras da mesma categoría gramatical que non teñen o lexema en común, pero que si teñen un trazo do seu significado que permite agrupalas. Moi ben,